Estou palos bilitroques. A de hoxe vai ser unha manifestación multitudinaria onde a sociedade galega mostrará máis unha vez o seu compromiso coa lingua. Temos unha alternativa colectiva feita polo conxunto da sociedade, polo conxunto de entidades sociais para reverter a situación de emerxencia lingüística, para colocar o galego, para telo presente sempre. Fora da situación de anuncio permanente no que está a Xunta, o único que vemos son accións completamente regresivas en relación á lingua galega. Terra que canta no monte e no mar, que baila o sol todas 3 da mañá, ás 3 da mañá, ás 3 da mañá. son dunha terra que canta, Son unha terra que canta no monte e no mar, que baila o sol todas 3 da mañá, ás 3 da mañá. Son unha terra que canta. Nós que temos que dicir ao presidente da Xunta, o Partido Popular, é que temos un protocolo para reverter a emerxencia lingüística, que o apliquen, que poden aplicalo, que nos poden imitar, mas tamén temos que dicir con moita claridade que non imos agardar por eles. Saír berrar na rúa. Mas é necesario, ainda así, que o Goberno da Xunta actúe con urxencia para reverter a emerxencia lingüística. 15 chamadas perdidas, ouvindo o mar. Lingua Vital non é un anuncio, é o pacto social polo galego, a ferramenta para non termos que dar explicacións ni justificarnos por falar galego, por querer falalo, por lelo, por ouvilo, por vivilo e querer vivir nel, por de transmitirmos ás nosas fillas e os nosos fillos a pesar das condicións hostís a lingua que a Xunta creou en todos os ámbitos. Dende Queremos Galego reclamamos a oficialidade real do galego. Podermos dispor del en todos os ámbitos, para todos os seus usos, en todos os lugares onde é lingua propia. En representación das entidades sociais que defenden o galego no Berzo, na Seabra, no Val do Ellas e no Eo Navia, intervén Natalia Jardón, presidenta de Axuntar, Asociación para a Normalización do Galego en Asturias. Moi boas tardes e gracias por contardes con nosoutros. Hai 2 anos nestos días lanzamos a campaña Pararlles os pés contra el uso continuado por parte del Principado e da Academia de la Lingua Asturiana del termo ilegal eonaviego para referírense al galego propio de Asturias. Como sabedes, a campaña foi un éxito. Levamos a nosa reivindicación al Tribunal Supremo e foi admitida a trámite. Desde aquí enviamos un agradecemento a todas as persoas que apoyaron a causa. Así, vendo a sorte que ten as campañas que nacen el Día das Letras Galegas, acordamos lanzar outra hoxe que imos chamar 100 rúbricas contra a Haya. Desde a Xuntar queremos manifestar que toda a filoloxía dice que as nosas variedades xeolectais forman parte da lingua galega, que a normalización lingüística del galego de Asturias é competencia legal e obriga moral del Goberno e Administración asturianas, que el galego de Asturias precisa dunha institución propia que se encargue da defensa, estudio e normativización da nosa lingua en Asturias, establecendo lazos de cooperación coa Real Academia Galega e demais institucións e organismos relacionados coa lingua galega, con independencia das fronteiras administrativas. Que é de xustiza que os falantes de galego en Asturias teñan os mesmos dereitos que os falantes de galego en Galicia.
Por isto, a Xuntar pídevos que vos sumedes e apoyedes as nosas xustas reivindicacións ante el Principado de Asturias firmando este manifesto, para que a nosa lingua común floreza 1000 primaveras máis nas dúas ribeiras de Leo. A creación e a interpretación en galego é vital para a súa existencia. Queremos ter galego nos teatros, no audiovisual, na literatura, en todas as artes escénicas e musicais, porque é fundamental para a nosa supervivencia como pobo, como cultura, como país. Imos escoitar agora a Eva Forneas, presidenta da Asociación de Actores e Actrices de Galicia. Dende a Asociación de Actrices e Actores de Galiza conmemoramos este día como esencial na nosa cultura. Celebramos unha lingua propia, unha identidade, idiosincrasia e cultura que nos fai ser quen somos. E denunciamos o desleixo que está a sufrir por mor das políticas da Xunta de Galicia. As institucións públicas deben poñerse a traballar xa para reverter a situación da hexemonía do castelán, intensificada nos últimos anos co aumento da exclusión do noso idioma en todos os eidos e, por suposto, nas artes escénicas e, sobre todo, na televisión e no audiovisual, escaparate tamén da nosa cultura. Exiximos unha televisión galega de calidade, con ampla produción propia e contido para todos os públicos, incluindo programación infantil e juvenil, recuperando deste xeito o seu papel normalizador do idioma, cunha ampla oferta e de calidade. Ano a ano vemos e sufrimos o deterioro e minimización das producións audiovisuais propias. Vemos como o financiamento recae cada vez máis en series e filmes españois feitos na Galiza, que non recoñecemos como nosos, onde non se fomenta a nosa cultura, o noso idioma, nin, por suposto, a nosa industria, cunha clara falta de exixencia e en detrimento do noso traballo. Precisamos financiamento e apoio para producións independentes. Reclamamos a SEMADE que se aumenten as cotas de dobraxe, tamén o aumento e cumprimento das cotas de conexión para a televisión estatal. Estamos a tempo de reverter esta situación traballando man a man con unidade e esforzo conxunto. Grazas. Parece ser que temos parte da manifestación atascada fora, que nin sequera poden entrar. Así que, bueno, grazas por estar aí. Esperemos que algo nos escoitedes. É unha pena que non poidamos estar todas e todos aquí dentro. Damos paso agora a Celia Armas, secretaria xeral da Mesa pola Normalización Lingüística e coordinadora de Queremos Galego. Moitas grazas, Isabel, representante tamén dos actores e das actrices galegas e comprometidas coa nosa lingua. Moitas grazas a todas e a todos que hoxe tamén enchedes, como en tantas outras ocasións, esta Praza da Quintana. Este 17 de maio de 2026 é un chisco máis especial que os outros 17 de maio. É máis especial porque a persoa a quen hoxe vai adicado o Día das Letras Galegas, Begoña Camaño, tería estado aquí, tería estado entre nós, berrando detrás dunha pancarta, denunciando as políticas negras da Xunta, reivindicando o seu dereito a ser e a existir en galego. E nós podemos afirmalo con rotundidade porque estivemos nós con ela. E as mesmas ocasións en que tamén denunciou a política lingüística nefasta da Xunta,
Por moito que lles pese a eles hoxe, tamén o estamos reivindicando nós. Por moito que queiran ocultar a súa mensaxe, nós recollémola e continuámola, Begoña. Patriota galega, Begoña Camaño, patriota galega, Begoña Camaño, patriota galega. Patriota galega. Moito nos gustaría que hoxe fose un día dedicado só a lembrar a obra literaria de Begoña, mas por desgraza temos que continuar coa súa loita. E nós, todos e todas nós, temos o poder de facelo. En primeiro lugar, temos o poder para loitar pola nosa lingua porque temos a certeza de que podemos vivir todos os días en galego. Porque temos a certeza de que a nosa lingua é tan válida como calquera outra. E porque sabemos que vivindo en galego é a maneira de termos futuro no noso país. Un país que reivindica a súa lingua, a súa sociedade, a súa realidade cultural en galego. E temos poder tamén, en segundo lugar, para loitar pola nosa lingua, porque todos e todas e cada unha das persoas que estamos hoxe aquí podemos facer moito pola nosa lingua, ademais de manifestarnos na nosa vida diaria. Con pequenísimas accións que teñamos en conta, temos un impacto moi poderoso. Pensades se todas e cada un de nós chegásemos ao caixeiro e escollésemos todas as veces a opción en galego, nos parquímetros, nas aplicacións dos bancos, buscando nas plataformas aqueles filmes, aquelas series que están lexendados ou dobrados ao galego, facendo declaración da renda en galego, exixindo atención a nosa lingua as nosas administracións que teñen o deber de nola proporcionar, non retraéndonos cando nos falen en castelán, seguindo falando en galego porque é o noso dereito. En galego, na Galiza, en galego. Porque somos nós, ninguén distinto de nós, quen conseguimos que a lingua nosa, que o galego, estea vivo. Se non fose por todos e cada un de nós, hoxe non estaríamos falando en galego nesta praza. Se non fose polo noso traballo e empeño, hoxe non teríamos unha guía de actuación como protocolo Lingua Vital. Esta guía permitiríanos ir sector por sector introducindo estrategias para garantir a presenza da nosa lingua en todos os ámbitos da nosa sociedade. E como ben se apuntou no vídeo de presentación, esta guía sería que tería que ter feito a nosa administración, a Xunta de Galiza, por certo. Levamos case un ano agardando a que a nosa administración, a Xunta do PP, presente o resultado desas comisións que seica botaron a andar para intentar impulsar a recuperación do galego. Ulo plan da Xunta. Por que non o presentan? Será que non o teñen feito? Será que non o pensan facer? Ou será que a Xunta do PP son aqueles ignorantes, aqueles férridos e duros, aqueles imbéciles dos que nos falaba Pondal? Será que non andan entendido que se comemos cocido, polvo, lamprea e empanada, que se erguemos sólidas murallas ou imponentes catedrais, que se construímos pontes sobre as rías, que se escribimos poesía, teatro, narración, teses doutorais, que se practicamos fútbol, baloncesto e tamén taekwondo e BTT, que se cantamos por Pucho Boedo, por Ana Quiro, pero tamén polas Tanxugueiras e por Nove Louro, que se cultivamos millo, grelo e mexillós, que se bailamos a muñeira danza contemporánea, que se nos chamamos Uxía e Brais, que se nos vestimos de cigarrós, de pantallas, de xenerais, de castrexas, de romanas. Será que se somos, en fin, como somos, é porque falamos galego? Pois contra a ignorancia, contra o desprezo, contra a falta de traballo da nosa administración, aquí estamos nós, as que aprendemos que loitando xuntos, loitando xuntas, caen os altris máis altos, os que queremos vivir en galego e, sobre todo, os que queremos que o galego viva. Viva a nosa lingua galega!
Por último, ten a palabra Marcos Maceira, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística e portavoz de Queremos Galego. Irmás e irmáns na lingua, hoxe de novo, no Día da Lingua Galega, voltamos a demostrar nas rúas a forza dun pobo que non se rende, que defende a súa lingua sen vergoña e con súas propias mans. Cando quixeron dar o galego por morto, Rosalía reaxiu recuperando para Galiza e a literatura universal, nun camiño que Begoña Camaño continuou escribindo, falando e saindo á rúa sempre que fixo falta con todas e todos nós. E aquí seguimos, orgullosamente galegos e galegas, coa fronte ben erguida e con toda a dignidade para mirar o rumbo que teñen marcado para a nosa lingua. Saben ben da nosa forza colectiva. Por iso, após cada acto público ou mobilización convocada por Queremos Galego, anuncian un novo plan pro galego. Esta vez non é diferente. Seica terán para xuño o que hai un ano ían ter o pasado decembro. Ocultan con descaro que até hoxe, fronte á emerxencia lingüística, o goberno de Rueda só reforzou a exclusión do galego con medidas inéditas na historia autonómica, agochándose detrás dunhas supostas comisións para a revisión do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega que nunca quixeron executar, porque nada en máis de 20 anos, nin nos dous últimos, impediu aplicar todas as súas medidas. A emerxencia lingüística é o resultado das restriccións ao galego no ensino, nos servizos públicos, na banca, no comercio, na cultura ou nos medios de comunicación. Esa é a súa bandeira, a que figura no DOGA e no Diario de Sesións do Parlamento coa insistencia en prohibir o noso idioma no ensino por decreto, as infames modificacións legais para eliminalo dos servizos públicos, da TVG, o veto á oficialidade do galego na Unión Europea e a presenza na UNESCO, nos festivais millonarios que invisibilizan a nosa música ou no pacto do tanatorio de Lugo que tivo como primeira medida eliminar a área de promoción da lingua do Concello. Pretenden adormecer a intensa mobilización da sociedade a favor do idioma de Galiza, mas de novo fracasaron, porque a insistencia e a perseverancia dun pobo que non se dá por vencido arrombou o Plan Rueda de enterro do galego. Son incapaces de facer nada que non sexa manter os limites pro idioma de Galiza. A Xunta do PP é incapaz de cumprir co seu deber. Reclamamos feitos, medidas e accións concretas e só responden con anuncios que non chegan para tapar a vergoña. Por iso, temos que ser nós quen poña en marcha a única alternativa posible, viável e realista que partiu dun proceso amplo e participativo, o protocolo Lingua Vital. Se nos quere imitar, adiante, este é o verdadeiro pacto polo idioma e non é de ninguén, porque é de todas e de todos os que queremos asegurar o futuro para Galiza e a súa lingua. Non nos limitamos a sinalar, a denunciar as agresións e todos os acordos incumpridos, todos os compromisos vulnerados e todas as mentiras. Movilizámonos e fomos máis alá. Chegamos a este 17 de maio cos deberes feitos. Centrais sindicais, asociacións veciñais,
culturais, de persoas consumidoras, de crentes, de ensinantes, deportivas, de profesionais, elaboramos conxuntamente un programa común para colaborarmos entre nós e con todas as institucións públicas que teñan vontade. Para defender a nosa lingua, a nosa existencia como pobo, para devolverlle todos os espazos e todos os usos, non precisamos do permiso de ninguén, e menos daqueles que renegan dela amparándose na liberdade para excluíla, para ocultala e para desprezala. Asumimos o compromiso de levar a termo as case 300 accións do protocolo Lingua Vital co obxectivo de que ninguén se vexa nunca máis na obriga de renunciar ao uso do galego e de que moitas e moitos máis falantes dean continuidade ao idioma que nos dá a vida como pobo. Farémolo cun calendario, con mecanismos de actuación e de avaliación e, sobre todo, coa implicación de todas e todos nós. Porque Lingua Vital son as garantías pro exercicio irrenunciável dos dereitos lingüísticos sempre e en todo lugar. Lingua Vital é rexeitar a participación da Xunta e de calquera goberno en foros que atacan a toponimia legal e lexítima e promover todas as accións para repoñela e restaurala, como fixo estes días a mocidade coruñesa de aquí tamén se fala. Lingua Vital é asegurar a oferta positiva nos servizos públicos, con medios técnicos e informáticos, con formación e información a traballadores, traballadoras e persoas usuarias. Lingua Vital é levantar a prohibición do galego no ensino e o impulso de toda a comunidade educativa para ser a lingua vehicular en todos os niveis e materias. Lingua Vital é asegurar Mos galego nas aulas da Galiza. Lingua Vital é asegurar a total disposición, presenza e posibilidade de uso do noso idioma en todas as relacións comerciais ou nos medios de comunicación. Lingua Vital é que as nosas crianzas poidan ver deseños animados en galego en todos os dispositivos, rematar de vez coa discriminación a música en galego en festivais financiados con fondos públicos e medidas para a defensa da literatura, do sector editorial, do audiovisual galego e das artes escénicas e musicais. Lingua Vital son as accións que impulsamos perante a ONU ou a participación na actualización da Declaración Universal de Dereitos Lingüísticos e que ningún goberno continúe a boicotear a oficialidade do galego na Unión Europea e a participación directa na UNESCO. Lingua Vital é a oficialidade real en todos os territorios de lingua galega e establecer relacións de intercambio mutuo a todos os níveis coa lusofonía. Lingua Vital non é un anuncio, é o pacto social polo galego, a ferramenta para non termos que dar explicacións nin justificarnos por falar galego, por querer falalo, por lelo, por ouvilo, por querer ouvilo, por vivilo e querer vivir nel, por lle transmitirmos ás nosas fillas e os nosos fillos a pesar das condicións hostís á lingua que a Xunta creou en todos os ámbitos, comezando polo ensino. Señor Rueda, está a tempo de rectificar e deixar de ser o único presidente do mundo que renega do idioma do seu país. Mais insistimos, non imos esperar por vostede, imos reverter a emerxencia lingüística con forza, unidade e o traballo conxunto dunha sociedade que quere o seu idioma porque é vital para a súa existencia e o seu desenvolvemento.
Amigas e amigos, a nosa forza é imparável. Non van a enterrar o idioma de todos e de todas porque estamos aquí para impedilo. Lingua vital, xa! Queremos galego! Viva a lingua galega! Rematamos o acto, co corazón enchido de esperanza e coa certeza de que esta loita nosa é o camiño. Sempre en Galiza, sempre en galego. Escoitamos o himno.